A Escola Carlos Oroza organiza dende hai 10 anos o concurso de sumellería, un evento destinado a todos os centros de hostalería de Galicia e no que tamén participan 3 escolas de Portugal e unha de Asturias, de Castela e León, de Castela-A Mancha e de Navarra. Por primeira vez nas súas 9 edicións, a escola realizou o concurso fora das súas instalacións. A localización escollida foi a adega Martín Codax. Fixemos todas as dúas partes do concurso onte pola tarde e hoxe pola mañán. Onte foron as 3 primeiras probas, as probas de coñecemento do análise sensorial do viño e hoxe a proba final que era o servicio mediante decantación dun viño Rías Baixas ante un xurado. Este concurso permite ao alumnado mostrar as súas destrezas e demostrar que xa están capacitados para sair ao mundo laboral. Pois é moi importante este tipo de concurso, sobre todo para amosarlle á sociedade que o alumnado das escolas de hostelería ten unhas competencias e unhas habilidades para poder salir ao mercado laboral e para poder salir a estas as empresas que tan necesitadas están de persoal. O concurso deparou como terceira clasificada a Carmen Barba do IES de Foz. ¿Cómo me voy a sentir? ¿Cómo me voy a sentir? O sea, no me había sentido tan bien hace muchísimo tiempo, muchísimo. O sea, es una pasada y es el tercero, pero es que me da igual, para mí he ganado el primer puesto en todo, o sea, para mí es lo mejor. A segunda posición foi para Martín González do CIF Manuel Antonio de Vigo. Aprendimos con un profesional, Padín, que dio unas catas de los vinos, a catar vinos de una forma diferente, a enfocar los vinos de una forma diferente, a tomar el vino como una cultura y a profesionalizarlos un montón sobre el asunto. E o primeiro premio foi para Airi de Paz do CIF Cidade de León. Pues mucho esfuerzo, porque verdaderamente hay muchas horas detrás, no solo mías, sino de todo el profesorado que tengo la suerte de tener, porque quedábamos, estas 2 últimas semanas era casi cada tarde y pues esfuerzo y dedicación y también mucho amor por la hostelería. Yo me he criado con ella desde pequeña y es lo principal. Tanto a Escola Carlos Oroza como Martín Codax valoraron de forma moi positiva a experiencia. Para a adega é unha oportunidade de amosar o seu traballo aos profesionais do futuro. Para nós, como adega, Martín Codax, fundamental porque permítenos contar e achegar o noso proxecto, falar das nosas elaboracións singulares, falar dos nosos proxectos noutras denominacións de orixe, por lo tanto é realmente importante. A pesar da boa valoración da experiencia, o concurso regresará á escola na vindeira edición. Ao tratarse da 10ª, dende o Carlos Oroza xa traballan nunha celebración especial.